A persistencia de memoria, conocida tamén como reloxos brandos ou reloxos brancos, é un cadro do pintor español Salvador Dalí, pintado en 1931. Foi realizada mediante a técnica do óleo sobre o lienzo. É de estilo surrealista e as súas medidas son 24 e 33 centímetros. Actualmente consérvase no Museo de Arte Moderno de Nova York, MoMA, desde 1934. Nunha revisión da obra, Dalí creou en 1954 a desintegración da persistencia da memoria, obra que se encontra no Salvador Dalí Museum. Neste cadro de aspecto surrealista pódense ver varios obxetos cun significado oculto. Os reloxos. Dalí pintou 3 reloxos brandos e un ríxido. O ríxido está boca abaixo e non deixa ver o tempo. Os brandos teñen horas diferentes que dan a entender a relatividade do tempo. Dalí dicía que o tempo era persoal. Os reloxos representaban a memoria, que en algún momento remata. Se non coidas a túa memoria e simplemente a quentas con recordos pasados, en algún momento acabarase, derretirase. Nesta obra todo é fugaz e o tempo relativo. Solo perdura a paisaxe. A cara distorsionada. Debaixo dun dos reloxos derretidos, obsérvase o perfil dun rostro humano distorsionado e degradado. Dícese que é a cara do mesmo autor. Dalí represéntase como unha materia branda, evocando a súa propia mortalidade. Esta imaxe en concreto xa é debuxada noutras das súas obras, esta vez o gran masturbador. As formigas. As formigas, agrupadas en torno ao reloxo ríxido, representan decadencia. Como todos sabemos, as formigas e as moscas soen achegarse ao que está en estado de putrefacción. Estes reloxos están condenados á corrupción, por isto as formigas achéganse. Moitas historias din que Dalí pintou este cadro despois de comer queixo camembert. Podedes estar seguros de que os meus famosos reloxos brandos non son outra cousa que o camembert do espazo e do tempo, que é tenro, extravagante, solitario e paranoico.